ano máis, atopámonos co presidente da escudería Portas Motor. Boas tardes, Alberto. Boas tardes. Bueno, ahora puxéronse de moda e vos non podía de ser menos. Comida de Nadal da escudería. Efectivamente, xantar de por Nadal para todos os compañeiros da escudería, xente que nos bota unha man de unha forma doutra, de pois con cartos e sin cartos, bueno, de todos pois unha amistad, porque temos con xente de Portas, alrededores e todo. Pouco a pouco, ao final, o que fostes creando é unha pequena gran familia. Efectivamente, trátase de eso, trátase de que creamos unha gran familia, porque ao final somos, bueno, ao final ahora mismo aquí somos 90 ou así, pero bueno, ao final faltan por aí outros 50 ou así, pero bueno, trátase de crear xuntanzas, familia e pasalo ben. Todo co telón de fondo do motor e dos rallies. Sí, efectivamente, todos estes están de alguna forma ou doutra relacionadas co mundo de motor, coches, competición, federación, pois amistades. Acaba o 2025, que valoración faz deste 2025 desde a escudería, Alberto? Pois moi boa, a verdad, moi boa. Este ano foi moi boa. Tuvemos unha prueba corta, unha prueba que saleu todo perfecto, choveu o que tiña que chover e quedou todo perfecto. Foi moi boa. E o 26 está aí. Que nos vai a deparar o 26 da escudería Portas Motor? Bueno, pois o 26 finalmente vamos seguir no campeonato galego de Rally Mix. Vamos seguir con terra por ahora. Despois deste exitoso 2025 vámonos quedar outra vez en terra. Pronto toca empezar xa a preparar ese 2026? Sí, a verdad que sí, pouco a pouco. Eu penso que ahora aí para o mes de abril, maio, teremos que empezar co tema de permisos e organización. Pois moitísimas gracias, un auténtico placer e como non darvos as gracias unha vez máis por acollernos nesta familia da escudería Portas Motor, Alberto. Pois moitas gracias a vos por este espectáculo que aí montades, que a verdad que para nós é un gran placer contar con vos, que vindes sempre, colaborades con todo o noso, que por final, bueno, que de alguma forma isto tamén é un recuerdo, é moi bonito para os patrocinadores e todo, está moi ben feito o traballo. Pois moitísimas gracias e moitísima sorte no 2026, Alberto. Pois moitas gracias. Pois acompáñanos agora en este xantar da escudería Portas Motor Ana María Peña. Boas tardes, Ana. Hola, boas tardes. Bueno, un evento máis no que participa a Concelleira de Cultura do Concello de Portas. Por si, un evento importantísimo para Portas e non sei que máis podo dicir. Nós estamos encantados desde o Concello de que se fagan estes eventos e a verdad que é un evento moi bonito, a verdad. Pouco a pouco foi crecendo, como decía o presidente da escudería, e hoxe en día, pois isto é prácticamente un xantar de familia e de amistade. Por si, eu a verdad que é a primeira vez que veño. O ano pasado non pude vir, pero a verdad que si vexo unha familia moi bonita, é moi importante. Alberto é un chaval encantador como presidente e non sei que máis podo dicir, que estamos encantados aquí Portas de ter este evento tan... Digo eu que aparte de facer traballo poñen a Portas no mapa galego tamén, non? Eso é super importante, principalmente na parroquia de Romai, el antaño e tal, que penso que lle dá como se pode dicir, un plus, exactamente, un plus a esas dúas parroquias, a verdad que sí. Bueno, pois toca desde o Concello seguir traballando, porque Alberto xa dixo que había edición no 2026. Pois sí, sigues. Nós seguimos adiante, pero o máis importante é que siga Alberto, que é o que realmente leva o traballo. Nós aportamos o noso poquinho grano de arena, nada máis. Pois moitísimas gracias, Ana, e vémonos no Rally Mix 2026. Pois moitas gracias a vos e sobre todo ao presidente da asociación, Alberto, por invitarnos. Moitísimas gracias, Alberto, e gracias a vos. Pois atopámonos agora con Daniel Álvarez, que é o secretario da escudería Portas Motor. Boas tardes, Daniel. Que tal? Buenas tardes. A verdade é que debe ser, como decía aquel, motivo de orgullo e satisfacción unha xornada como a de hoxe, non, Daniel? Hombre, por supuesto, sobre todo para... Es un agradecimiento da escudería a la gente que colabora, ¿no? A la gente que nos echa una mano, que nosotros somos pocos, pero con toda la gente que nos ayuda y que colabora y que nos, en general nos echáis todos una mano, pues oye, pues al final somos 90 personas aquí, ¿no? Creo que en torno a 90 somos, o sea que
un buen grupo. Como se consigue generar esta atmósfera en torno ao mundo do motor aquí en Portas, por exemplo? Bueno, yo creo que hacía falta algo de este tipo de deporte, de eventos en un concello como Portas, ¿no? Que prácticamente no tiene nada relacionado con ningún tipo de deporte. Entonces, bueno, yo creo que al ser necesario para, bueno, la gente se suma, la gente se involucra y nos echa una mano, ¿no? Yo creo que al final, pues, los vecinos en sí crean comunidad de esa forma, ¿no? Involucrándose con un evento de este tipo y por nuestra parte, claro, súper agradecidos porque si no, no seríamos capaces de sacar esta prueba adelante. Desde o punto de vista da directiva, canto de traballo hai detrás dunha edición calquera dun Rally Mix, Dani? Bueno, pues prácticamente casi un año, ¿no? Empezaremos ahora en enero ya a pensar en la edición del 2026, o sea que no es un año, son 8 o 9 meses, pero sí hay que trabajar duro porque son muchas cosas que hay que pensar, que hay que desarrollar. Aquí Alberto es quien se lleva sobre todo todo el follón a casa. La peor parte. Sí. Si no fuera por Alberto nada de esto sería posible, eso seguro, porque es quien lleva la voz cantante, es quien marca el rumbo y nosotros vamos detrás echándole una mano. Un equipo de xente importante, impresionante, que consegue ano tras ano, como ben comentaba a concelleira, poñer Portas no mapa do motor galego e nacional. Sí, pues mira, pues eso es lo que tú dices, ¿no? Que al final lo que hablábamos es un concello pequeñito, un concello que hay muy poquitos habitantes, que no tiene por qué ser conocido en ninguna parte de Galicia y sin embargo ya estamos en un calendario desde hace 5 años de la Federación Gallega de Automovilismo. Portas se está poniendo como sitio de referencia para una de las mejores pruebas de Rally Mix en Galicia. Y vienen a competir aquí gente de España y algún extranjero, con lo cual, quieras que no, Portas se coloca y se conoce en Galicia y en parte de España gracias a esto. Pois moitísimas gracias, moitísima sorte para o 2026, porque traballo, como ben dís, non nos vai a faltar. No, hay que trabajar duro. Ya tenemos las pilas cargadas para sacar la próxima edición como sea, o sea que igual de bien por lo menos que este año. Pues moitísimas gracias e un auténtico placer. Gracias a vosotros, muy amables. Gracias. Compañeros, Manuel Piñeiro, boas tardes, Manuel. Hola, que tal? Como estamos? Hoxe trouxenos aquí unha comida do motor, algo que a ti che toca moito, non? Moito. Sempre fui un enamorado de todo que leve rodas, gasolina e todo eso. Dende cando Manolo está vinculado a este mundo do motor e sobre todo do deporte, Manolo? Pois mira, antes do motor fixen tamén outros deportes, como foi ciclismo. E logo empecé a principios do ano 60 cun SEA que chamaban Preparación Conti. Empecé a facer subidas e algún rally, depois fun pasando, corrín a Copa Nacional TS, cun R8 TS, logo tamén tuve un Cooper, un Mini Cooper, logo do Mini Cooper tamén tuve un Alpine, pouco tempo, pero porque era un coche que o Alpine Nacional non era moi competitivo, eran moi bons en aquel entonces o francés, o 1600S, pero non estaba ao meu alcance económico. Logo fun correndo con algunha preparación sobre BMWs e tal. Logo empezou a afición xa na nosa zona, uns anos máis tarde, onde hai uns grandes pilotos, copilotos e vos organizadores de rallies, como son a escudería aquí de Portas, que fai un rally a un nivel moi alto, e a xente parecen verdaderos profesionales. Eu sigo todos os anos e vexo que todo está magníficamente organizado. Moi ben, calma, alegra. Non era fácil pensar fai 20 anos que se iba a chegar a, digamos, a disfrutar do mundo do motor aquí en Portas como estaba gracias a esta escudería, non? Non cabe duda ninguna, Se non chega a ser por estes rapaces, imposible facelo. Bueno, pues, Que cada vez é moito máis grande e non se fai un rally deste nivel nin de outro, pero vamos. Pois hai que seguir apoyando, participando, colaborando e sobre todo, disfrutando da afición destes máis novos. Hombre, estar con esta xuventud
Pois parece que teño 20 anos menos. No, parecer non, telos. Gracias, Manuel. Vale, a vos. Acompáñanos xa para cerrar esta ronda de entrevistas, Ismael Neira. Boas tardes, Ismael. Boas tardes. Bueno, cerras o 2025, valoración desde como piloto da escudería Portas Motor, Ismael. Bueno, foi un ano que empezamos aí co coche novo. Tuvemos a mala suerte aquí no Rally da Casa de chocar. Ao final acabouse así o ano con mal sabor, pero bueno, o ano habrá que volver pouco a pouco. Esta é unha escudería que a verdade estar aquí é a hostia. Ao final é máis que unha escudería, esta é unha familia, sabes? Eso te ia a preguntar, é dicir, non é só as carreiras, non é só o coche, é todo o entorno que se genera en torno a esta escudería de Portas Motor, non? Sí, esta ao final é unha familia. Correr con esta escudería, a verdade que é hostia. Xuntarse todos os jueves, tomar algo, falar das carreiras, do que che gusta, isto é máis que as carreiras ao final. Pois a pesar dese incidente no 2025, como ves o 2026, que está aí ás portas? Hai que collelo con forza e facer un coche novo e sí, hai que empezar. Sí. Que destacarías desa preparación que hai que ter previa á celebración de calquer tipo de prova como a dos rallies? É complicado, non? Ao final isto é todo moi... é algo moi grande e, bueno, o caso deste todo é pasalo ben. Non lastimarte, como foi no meu caso, que tuve en suerte, e pasalo ben, e o resto, pois, veña como veña. Pois moitísimas gracias, que no 2026 volvan eses éxitos e sorte, Ismael. Moitas gracias.